Saúdos e benvidos. Hoxe temos con nós a Xosé Mosquera, presidente da Federación Galega de Tenis. Benvido, Xosé. Pois ben hallada neste caso. Bueno, aquí estamos desde o día 17 de xullo como presidente da Federación Galega de Tenis. E como recibiu esta noticia de ser nomeado presidente? Bueno, é unha noticia que non é noticia porque hai un proceso electoral que arranca o día 2 de marzo cando se convoca o proceso electoral coa confección de censos primeiro e coa presentación de candidaturas á Asamblea despois e finalmente coa presentación de candidatos á presidencia e a votación que se celebra ese día 17 de xullo. Claro, pero esta nova, que xa falamos de que non é tan nova, sí que supón unha parte de recoñecemento tanto por parte de xogadores, árbitros e demais técnicos. Bueno, efectivamente, algo da trayectoria que viña estando gestionándose hasta ese momento xa se un pouco recoñece nesta elección, pero, diríamos, a impronta persoal de que é o que vas faer, como vas faer, eu creo que eso non se recolle, eso vai ir apuntándose a partir de ahora. Por exemplo, unha cuestión que existía, pero eu non marcaba a tendencia e creo que debe marcarse de maneira rotunda é un impulso, diríamos, drástico respecto ao tenis femenino. Non por as modas esas que hai por moitos sitios, senón porque tanto o tenis masculino como o tenis femenino deben ter practicantes de modo máis ou menos similar. Pode haber unha pequena diferencia, pero no caso da Federación Galega, das 4.000 licencias, para entendernos facilmente, pois 3.000 pertenecen a homes e só 1.000, escasamente 960, pertenecen a mulleres. Cando a diferencia nas categorías inferiores de alevín, infantil, pois é de 1 a 2, pero a partir de aí vai baixando. Bueno, pois eu creo que esa é un dos obxectivos importantes da Federación nesta nova etapa, como para que o tenis femenino arranque máis, sea máis practicado, tamén nas edades superiores ás categorías inferiores ou de base, e, por tanto, teñamos un tenis de toda a comunidade galega de deportistas. Por que pensas que chegado un determinado momento se empezan a perder estas xogadoras de tenis? E por onde pasa un pouquiño o proceso desta recuperación? Vamos a ver, eu podo, diríamos, faer un diagnóstico desde fora. Para esta nova etapa, eu non quero fer ese diagnóstico desde fora, aínda que podo ter as miñas conclusións, non? Entón, como non quero fer un diagnóstico desde fora, unha das decisións foi, primeiro, incorporar xogadoras ou técnicas á xunta directiva e, de feito, a composición da xunta directiva da Federación Galega de Tenis neste momento son 6 membros homes e 6 membros mulleres. Iso é parte importante porque por aí, por os análisis que les fagan, pois virá un pouco a aportación a como manter a esas persoas, neste caso as mulleres, implicadas na práctica deportiva ao longo da súa vida, porque pode ser precisamente ao longo da súa vida. Eu creo que ese é un tema importante. Había diríamos, un grupo xa de veteranas que viñan practicando tenis, pero non tanto regular e oficialmente nas competicións, e, bueno, xa neste primeiro torneo que hai desde esa elección, que é o Campeonato Galego de Veteranos, que son as que están nesa relación 1 a 3, bueno, pois xa se incorporaron elas cunha participación máis notable que nos anos anteriores e tamén unha participación onde homes e mulleres participan tamén competindo, que é a categoría de mixtos, homes e mulleres, que non había. Eu decidín que xa tiña que haber e, por tanto, había que impulsar entre todos esa práctica deportiva
femenina. E que outros obxectivos se marcou neste período tanto a curto como a longo prazo para a Federación Galega? Vamos a ver, hai un obxectivo que tamén estaba aí, diríamos, de algún xeito dormitando, que estuvo un pouco en baixa intensidade, porque os recursos eran escasos, houve que administralos e facer o instrumento que é a Federación viable a todos os efectos, e, por tanto, esa colaboración que se chama para nós Tenis Atlántico, que é as 5 asociacións de tenis do norte de Portugal, que van desde Leiría, Aveiro, Oporto e Coimbra, pois que esas asociacións e a Federación Galega colaboren, diríamos, de maneira continua no desenvolvemento da práctica do tenis. Xa digo que eso estaba un pouco en baixa intensidade, eu viña mantendo a colaboración con eles, ou polo menos a presencia da Federación Galega nos seus actos. Eu creo que agora lle vamos dar máis intensidade, e unha proba xa desa maior intensidade é un torneo que se organiza precisamente aquí en Ourense, do 20 ao 23 de setembro, que leva a denominación de Tenis Atlántico, que trata de que, despois de haber falado coa Asociación de Tenis Portuguesa, de que os xogadores portugueses participen tamén nesta competición, inda que non teña o marco da supervisada pola ITF, que é os ITF Senior, pero vai enfocado nese sentido, e xa temos tamén o compromiso desas asociacións en que van a participar. Probablemente no futuro teño o marco xa da propia ITF, pero de momento nós o Tenis Atlántico o temos tamén como un obxectivo importante a curto e a longo prazo. Nomeábasme agora mesmo esta próxima cita que vai a ter o tenis aquí en Ourense. Que outras citas van a ser as próximas que tendes no calendario? Vamos a ver, no calendario tamén é unha cita novedosa, esta non ten nada que ver ca Federación, inda que ten que ver ca Federación Española, e que por primeira vez, creo, recorde, non sei se habrá algunha participación anterior, o día 2 deste mes de setembro dispútase un encontro do campeonato por equipos de España na terceira categoría, evidentemente, na categoría máis baixa, entre o Club Deportivo Dereito Empresariais, que é o club deportivo creado no campus de Ourense, e o Club Tenis Girona. Posteriormente, o día 16, devolveráselle visita ao Club Alba de Tormes, de Salamanca, e o que salga dai con máis vitorias, ou os que salgan, pois seguirán na fase seguinte disputando esa terceira categoría do Campeonato de España por equipos. E cales serían os principais retos cos que se atopa agora mesmo a Federación Galega de Tenis? Bueno, pois, como se dixen ao principio, un deles é incrementar, desde logo, a práctica deportiva femenina do tenis. Evidentemente, sin descoidar a masculina, que hai que seguir traballando nela e fomentando a participación da base. Pois de maneira inmediata que teña unha repercusión, diríamos, na base no que se estaba facendo, é que este ano, no que é a temporada, un pouco o curso académico, se cabe, farás un grupo de adestramento daqueles xogadores ourensáns máis destacados, que xa non terán que desplazarse a Pontevedra, senón que se fará tamén en Ourense, para que eses adestramentos, dirixidos polo técnico da Federación, se podan beneficiar deles tanto xogadoras como xogadores ourensáns. E xa por último, antes de despedirnos, en que nivel pensas que se atopa o tenis tanto en Ourense como en Galicia? A ver, o tenis, desde o punto de vista dos practicantes, falo en licencias e non tanto especialmente no tema femenino, pois realmente pasou este período, que é un período que constatamos en todos os ámbitos, que o tema da crisis, pois pasou ese período sin mengua no que era a actividade e a licencia deportiva, é dicir que non baixaron os practicantes no que
o ámbito xeográfico de Galicia, da comunidade autónoma. En parte porque desde o 2010, decembro, xaneiro de 2011, se iniciou unha actividade de promoción moi intensa e de tecnificación, de acercamento da práctica do tenis aos nenos, tamén nos colexios, tamén a través da promoción que fai a Xunta no seu programa Xogade, é dicir que buscamos todas as fórmulas para que houbera un incremento de practicantes. Bueno, pois con esas fórmulas conseguimos que non houbera diminución, que si houbo noutras comunidades autónomas e que desde logo houbo no ámbito do territorio español, é dicir, en todo o Estado. Pero bueno, aquí conseguimos manternos. Pois agora o que vamos intentar é incrementar neste período xa de, diríamos, de estabilidade económica consolidada, pois incrementar os practicantes, que eu creo que o tenis ten dúas virtudes importantes. Unha, como todos os deportes, mellora a saúde das persoas, e outra, que como deporte que é de enfrentarse ca realidade do contrincante do outro lado da pista e só estás ti para afrontar ese reto, pois é un deporte absolutamente formativo. Formativo no sentido de que nos prepara para enfrentarnos o día de mañán buscando estrategias e recursos para facer frente neste caso a práctica deportiva, pero que despois se trasladará aos outros ámbitos da vida. Pois moitísimas grazas por estar hoxe aquí con nós, Xosé. Pois de nada, cando queirades eu estou a vosa disposición. Grazas por compartir este anaquiño de tempo e esperemos que a Federación Galega de Tenis continúe a medrar. Pois nada, iso é o que deseamos. E a vostedes tamén, moitísimas grazas por estar aí un día máis. Nos vémonos mañá.